Estes son os seus obxectivos. Quero facer bioloxía e, se me dá a nota odontoloxía, pero, a ver. Eu, en principio, gustaríame estudar enxeñaría aeroespacial, pero a nota é bastante alta, entón, como segunda opción, teño física ou algunha outra enxeñaría. Quiero estudiar comunicación audiovisual y, en principio creo que llego a la nota de corte. Gustaríame enfermería ou, se é pola rama de sociais, publicidade e relacións públicas. Ingeniería informática. Pero para chegar a entrar na carreira desexada, antes, ademais de superar o bacharelato, hai que sobrevivir os 3 días que dura a selectividade, ou a ABAO, como agora se chama, a avaliación de bacharelato para o acceso á universidade. Pero que diferencia hai coa proba anterior? Hai unha diferencia fundamental e é que os repetidores do ano pasado, os que non titularon en bacharelato ano pasado, pois non teñen que facer a selectividade, a teñen aprobada, e só teñen que vir a fase específica se necesitan a nota para entrar nalgúnha facultade. Despois hai algún cambio pequeno de temarios nalgúnha asignatura que fixo que modificaran parcialmente o exame de selectividade, pero que isto non o soubemos ata prácticamente a terceira avaliación. Esta mañá na Facultade de Comunicación e Ciencias Sociais de Pontevedra atopamos durante a segunda xornada das probas algúns nervios. Lo llevo mal. Al principio cuesta aguantar los nervios, luego ya te vas relajando un poco, pero al entrar en el examen es cuando más nervios tienes. Moitos repasos de última hora, os rezagados que aproveitan ata o final o tempo do exame, abrazos que consolan ante o peor dos panoramas e algunha que outra decepción. Pois bastante mal, na metade do examen cambiei de opción, polo tanto quedaronme preguntas sen responder, pero non sei moi ben. Acabo de darme cuenta ahora de unos fallos tontos que acabo de tener, pero en general bien. Pero tamén a alegría dos que o teñen máis claro. De matemáticas de ciencias, creo que me salió bastante bien, puede ser que tenga un 10 y todo. Estes alumnos tan aplicados teñen claro cal é a clave para sair airoso da tan temida selectividade. La cosa es ser constante durante todo el año, trabajar mucho en clase y estar atentos. Y luego ya es fácil, si estás atento todo el año, luego repasar un pouco e te llega. A verdade é que non me custou moito, porque levas facendo o mesmo todo o curso, entón non é moi diferente do que faz na clase. Entón é cuestión de repasar os teus esquemas. Por exemplo, eu en historia só repasei os esquemas dos temas, porque senón é moita materia, é un colapso, ese é un genial. Onte foi a fase xeral e esta mañá tocaba matemáticas ou latín. Sí, acabo de facer matemáticas e estou moi contento, seime moi ben. Ahora mismo saímos de matemáticas e, máis ou menos, podo decir que foi o peor que fixen, pero, espero aprobar. Lengua e galego foron ben e historia un pouco mal. Fixen tamén matemáticas aplicadas, que eu creo que ben, e mañán remato pola mañán con bioloxía. Teño química a 6 da tarde, pero ben, ademais quero facer a carreira de química, así que está controlado. Mañá é o último día de exames, aínda que algúns, en función das súas asignaturas, xa remataron hoxe esta noite toca celebración. Iso sí, por uns días, porque dentro dunha semana, o venres 16, chegarán as notas desta ABAU que decidirá o futuro destes mozos.